co permiso dos irmáns Castro. Eu voume presentar, son o heroe desta canción e a princesa vou rescatar do terrible rival. Nada me vai parar, nada mo vai impedir, pois dou chimpos de 5 metros e non me lesiono cair. Son un bravo guerreiro, pero por máis que o intente, sempre me lesiono cando toco nunha serpente. Usarei a miña espada, pois non vexo máis opcións. Quería fuxir polo fondo, mais soando en 2 dimensións. Morre, vil criatura, eu vou arrancar o teu coiro. Iso é para que aprendas ben que iso non é de douro. Pero algo máis adiante rouba a miña atención. Realmente está voando un anaco do chan. Será que estou comezando a tolear, ou as leis da gravidade estanse a desafiar? Xusto aí adiante polo abismo vou pasar. Isto é abraiante, estou moi arriba do nivel do mar. Sigo a miña aventura contra o mal opresor. Loito contra serpes máis fortes, pois mudaron de cor. Despois de todo iso, eu non puiden prever outra plataforma que voa, mas esta está a mover. A frecha indica o camiño que ignorei. Pasei pola parede, unha pasaxe secreta topei. Dentro da pasaxe vexo un tesouro guardado, pero alguén non se lembrou de deixar o baúl pechado. Unha bola de fogo encontrei, como non queimou o baúl eu non sei. E xa que a min tampouco me está a queimar, vou guardala pra alguén atacar. A parede é moi alta, necesito máis propulsión. Para saltar máis alto necesito o resorte do chan. Viro unha ponte, o escenario está cambiando. Eu presinto agora que o inimigo estou alcanzando. Soen os tambores, eu vencín o duelo, só que descubrín que a princesa está noutro castelo. Podedes acceder ao vídeo orixinal clicando na ventanciña da esquerda ou ver máis fases na ventanciña da dereita. Para ver o tráiler do xogo, fai clic na frase de arriba.